Feira ofrecía un concerto. Esta banda de música está formada por 35 persoas entre 10 e 60 anos, baixo a dirección do mestre Mariño. Pola tarde os rapaces puideron disfrutar dun tobogán acuático hinchable na piscina municipal. As festas patronais continuaban o día 15, día grande, coa ofrenda floral á Virxe de Montserrat. A comitiva partiu dende a Casa Consistorial amenizando o acto a banda de gaitas municipal. A Conselleira de Familia, Muller e Xuventude, Manuela López Besteiro, e o alcalde de Monforte, Nazario Pin, presidiron a ofrenda floral á Virxe, a que acudiron varios ediles da corporación acompañados de alcaldes da comarca. A misa en San Vicente congregou a moitas persoas e a falta de espacio no interior da igrexa fixo que moitos tiveran que permanecer no exterior. Ademais, a coral monfortina interpretou por primeira vez unha peza creada en honor á Virxe de Montserrat. Outra das novidades foron os traxes que estreou a Policía Local monfortina. Foron 7 en total os traxes adquiridos polo Concello. Despois da misa e a procesión houbo pasarrúas e actuación da banda escola da Asociación Cultural Candeán de Vigo, formada na actualidade por 90 alumnos. Pola tarde os rapaces disfrutaron dun circuito hinchable acuático na piscina municipal. Pola noite continuouse co baile e ás 12 sesión de fogos artificiais dende o Monte San Vicente.
Rematados os fogos artificiais, a festa continuou coa actuación do grupo Los Panchos, que coas súas medolías encadilou o numeroso público asistente. O venres as festas continuaron con pasarrúas e actuación da banda de música de Sarria, que conta con 45 músicos. Foi fundada en 1870 como banda da parroquia de Fardán e dirixida por Barbero Arias. Está dirixida dende hai 5 anos por Manuel Gato. Houbo tamén unha mostra de baile tradicional, baile e actuación do grupo Los Ilegales. Bandera del